A esteirana proclámase campeoa de España de traíñas na categoría veterana mixta. Cabo rematou terceiro no veterano masculino e Rianxo quinto. Castro Urdiales foi esta fin de semana o epicentro do remo nacional. A localidade cántabra recibiu a visita de decenas de equipos chegados de diferentes puntos do Cantábrico para vivir unha fin de semana máis a emoción das traíñas, neste caso coa disputa do Campeonato de España. A comarca estivo moi ben representada unha vez máis logo da clasificación de Cabo da Cruz e Esteirana ou Rianxo, e novamente un club da contorna proclamouse campeón de España. Desta ocasión, a esteirana alzouse co triunfo na categoría veterana mixta, logo dunha regata competida con plencia. A embarcación murada cruzou a liña de meta 26 segundos antes que o seu rival e completou o podio Iberia. En veterano masculino, a vitoria levou a San Bertolameu, triunfo moi sufrido polos galegos que superaron por pouco máis dun segundo a Arraunqueta. E só 11 segundos despois parou o crono Cabo da Cruz, terceiro mellor de España. Chapela finalizou na cuarta posición e Rianxo foi quinto. Os equipos seguen traballando coa vista posta no inicio da Liga Galega de Traíñas. A competición arrancará o vindeiro 28 de xuño en Redondela, coa disputa das tres categorías.